250 persoas xuntáronse no Náutico de Portosín para seguir loitando contra o cancro. A gala contou co sorteo de agasallos grazas á colaboración de empresas da contorna. A noite do sábado, o Náutico de Portosín abriu as súas portas para albergar a terceira gala solidaria da Asociación Española contra o Cancro de Porto do Son. 250 persoas deronse cita nesta cea na que se seguiron recadando fondos para a investigación desta enfermidade que ten unha alta presenza na sociedade. Pero xuntos seguiremos loitando contra ela. A través de pequenos xestos se consiguen grandes cousas. Desde a Xunta Local de Porto do Son trataremos de aportar todo o que nas nosas mans para que doutores, científicos, investigadores e tanto outros profesionais poidan seguir traballando na procura de tratamentos eficaces para combatir esta terrible enfermidade. Tamén tivo palabras para todas as persoas que querían asistir, pero se quedaron sen sitio polo aforo. Para que poderan aportar igual, o seu grande area contouse este ano coa fila cero para que se puderan facer achegas. E agradeceu tamén a colaboración a todas as empresas e institucións que se sumaron á causa. Doando os seus servicios e produtos que sorteamos a través dos cales se realizará unha recaudación que será destinada á investigación contra o cancro. Por suposto, agradecer ao Club Náutico de Portosín por acollernos sempre no seu restaurante. E como non, moitísimas gracias a todos e a todas por estar nesta noite tan especial. O alcalde de Porto do Son, Luís Oujo, destacou o labor que está a desenvolver a Xunta Local Sonense da Asociación Española contra o Cancro e a resposta dos veciños un ano máis. Acabaron as entradas xa o segundo día, que isto podíamos ter, se tuviéramos aforo, estar moitísima xente máis. Por que vos quero dar as gracias? Porque con esa aportación que estamos facendo hoxe aquí vai para a investigación e que a ver se unha vez por todas somos capaces de acabar con esta lacra. Porque eu digo sempre que quen é a persoa que non ten un familiar, un amigo, un irmán, un primo, alguén na familia que este afectado por esta terrible enfermedad. Pois con esta pequeniña aportación que estamos facendo hoxe aquí é moi grande. Por terceiro ano, a gala solidaria desenvolveuse no Náutico de Portosín e o seu comodoro, Fernando González, ensalzou o labor e a entrega da directiva da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Porto do Son. Estos 3 años son para nuestro club un motivo de orgullo, de mucho orgullo, que la asociación, una asociación tan importante que hace una labor pues tan necesaria como esta, confíe en este club para celebrar esta gala anual. Para nosotros es también una responsabilidad y por parte de nuestro club y como portavoz en este momento de la Junta Directiva, de su presidente que no ha podido estar y de todos los socios, pues daros la bienvenida a nuestro club. Esperamos que os sintáis como en vuestra casa, os imagináis con qué cariño, con qué dedicación y intentando estar en todo preparan esta cena. De verdad que si algo no sale bien no es por ellas, ya os lo aseguro. Logo foi a quenda da cea e, posteriormente, do baile, aínda que entre medias realizouse o sorteo de agasallos doados polas empresas colaboradoras e tamén se entregaron cestas e máis artigos doados polas firmas que tamén se sumaron a esta causa solidaria.